Un total de 7 bandeiras azuis ondearán este ano nos areais do municipio boirense. Farano en Barraña, Mañóns, Carragueiros, Arretorto, Saltiño, a Ladeira do Chazo e Piñeirón. Con estes 7 distintivos sitúase como a terceiro concello galego con máis bandeiras, tan só por detrás de Sanxenxo e Vigo. Segue igualado con Arteixo, sendo ambos os dous concellos os que encabezan o ranking na provincia da Coruña. Un feito que enche de orgullo e satisfacción ao alcalde Xoán Xosé Dieste, que dende a súa chegada á alcaldía apostou por esta marca de calidade como a mellor fórmula para atraer turismo. A nos está dando o resultado, os costes prácticamente os mesmos, e se hai algún coste sempre é unha mellora. Entón, a bandeira azul para nós é calidade, excelencia, mellora continua e ir cos tempos. E iso dalle valor económico a Boiro, dá traballo a Boiro, e Boiro hoxe vese cada vez máis en Galicia, vese como referente turístico. Estamos competindo ben xa con outras zonas e municipios turísticos de Galicia moi ben, estamos competindo en España e incluso fora de España. Os méritos de Boiro como a Concello Azul non rematan aquí, posto que conta tamén cunha bandeira azul no Club Náutico de Cabo de Cruz, un sendeiro litoral e o Centro Social de Boiro, recoñecido como Centro Azul. Todos eles motivos máis que suficientes para animar aos visitantes a coñecer estes emblemáticos espazos acreditados coa máxima garantía de calidade.